Os campings comezan a despuntar a falta duns días para o inicio do verán. Cada vez máis persoas optan por esta opción para pasar as súas vacacións na comarca. As altas temperaturas rexistradas nas últimas xornadas e o bo tempo son un reclamo máis para os campings da comarca. Aínda é cedo, pero a proximidade do verán fai que as reservas comecen a darse para as vindeiras semanas. Hai que diferenciar dous tipos de clientes diferentes. Aquí ahora mesmo estamos nos dedicando a actividades deportivas, aos colegios tamén, porque hoxe temos 160 chavales. En Cabío, pois é unha clientela maiormente de Santiago e proximidades, e, bueno, está indo ben a cousa, polo tanto, a xente, cando salen uns rayiños de sol, aproveitan para vir á cercanía da playa en Cabío. No caso do camping que se atopa ao carón da praia de Cabío, son moitos os visitantes que xa reservan a súa estancia dun ano para outro. Temos dous tipos de clientes. Os que veñen montan en calquer mes do ano e botan todo o verano ali ubicados. Suelen ser xente, non vou dicir maior, porque o desmontar un avance e volver a montarlo dalle moito traballo. Polo tanto, deixan xa as instalacións dun ano para outro. Mentres que o da Cascada ten un público máis amante da montaña que da praia. Xente, o sea, o 100% a xente de camping prefiere a playa, para iso está o verano. E aquí ven xente que non lle importa incluso que chova. Nós temos unha promoción que Ribeira é o sitio de Galicia onde menos chove. Si chove, ese día non lle cobramos ao cliente. Ademais, contan con diversas actividades para toda a familia. Senderismo, quas, un sitio precioso para andar en bicicleta. Bueno, que hai a festa da espuma, o trenecito que acabas de ver pasar. É un camping moi familiar con nenos e a familia, vamos. O restaurante da Cascada trae tamén a moitas persoas ao longo do verán. Ayer estuvo aquí a congregación religiosa, o colegio do Monte Carmelo da Puebla, viñeron os pais cos nenos, fixeron comidas familiares, e, bueno, despois están os domingos as primeiras comunións, bautizos, algunha que outra boda tamén, e vamos defendendo o día a día. O bo tempo que está a ver en xuño desperta a esperanza de que sexa un verán de boas cifras nos campings. Estáse afianzando. Nós levábamos xa, bueno, a Semana Santa tamén foi moi boa. E aí é onde ves o termómetro da economía que trae a xente para disfrutar do verano.